Bos días, compañeiras, compañeiros, amigas, amigos. A verdade é que os que non sabemos cantar, nin temos ningunha outra dote artística, menudo papelón nos queda despois da intervención de Cosme ante todos vós. Dicía Cosme que o que lles preocupa do Bloque Nacionalista Galego é que estemos aquí para defender o noso país. O que lles preocupa do Bloque Nacionalista Galego, os que están aproveitando a crise económica para recortar todo tipo de dereitos e todo tipo de servizos, e mesmo para invertir os valores dos que se tiña dotado esta sociedade, é que o Bloque Nacionalista Galego e o nacionalismo este aquí tamén para defender os valores. Valores como a da igualdade, que está sendo cuestionado permanentemente por este goberno. Non só a igualdade de xénero, sino que este goberno e as políticas que se impoñen por parte dos poderes económicos segregan a sociedade por todo tipo de criterios, por xénero, por procedencia, por recursos. Todo tipo de segregacións valen para acabar ca igualdade da que nos tiñamos dotado. Por eso, o día 21 de outubro, votar o Bloque Nacionalista Galego, votar o nacionalismo é votar igualdade. Igualdade entre os povos, porque só o nacionalismo defende o dereito de todos os povos a decidiren por si mesmo o seu propio futuro. Só o nacionalismo e só o Bloque Nacionalista Galego defende o dereito de Galiza a autodeterminación. Xa decía Castelao na República, cando lle reprochaba aos seus compañeiros da Fronte Popular que non estiveran a prol da autodeterminación e lles decía que todo o que se proclame antifeixista ten que defender o dereito á autodeterminación. E hoxe tamén, en no Estado español, todos os que se autoproclaman progres e mesmo os que se autoproclaman a esquerda real cuestionan o dereito á autodeterminación e temos que decirlles alto e claro que todos os que se proclamen demócratas teñen que defender e, sobre todo, deixarnos exercer o noso dereito a autodeterminación. Pero votar nacionalismo, votar Bloque Nacionalista Galego é tamén votar igualdade de xénero, porque é a única garantía para frear esta política machista do Partido Popular, esta política que mesmo cuestiona os dereitos sexuais e reproductivos das mulleres e que pretende que sexa o Código Penal que entutele o noso dereito a decidir cando e como queremos exercer a nosa maternidade. Ese Partido Popular que quere que as mulleres volvamos a estar novamente confinadas na casa con todo tipo de reformas, desde a reforma laboral até o cuestionamento de todo tipo de servizos públicos para axudar a conciliar a vida laboral e familiar. Por iso, as mulleres galegas, as mulleres do BNG, o BNG estaremos aquí como garantía de que os dereitos conquistados no pasado os deixaremos en herdanza as nosas fillas e as nosas netas e que non permitiremos que nos cuestionen o dereito a decidir pois nós mesmos. Pero, amigas e amigos, a crise dos valores tamén afecta á política. Temos escoitado permanentemente o cuestionamento da política, a deslegitimación da política, o presunto afastamento da cidadanía da política, e eu estou segura de que con independencia dos erros e das responsabilidades que se nos poda imputar a todos e cada un de nós desa situación, hai unha estrategia premeditada por parte dos poderes económicos para que poder implantar todas estas políticas de regresión social, de deslexitimación da política. Porque precisan, precisamente, para esas políticas de regresión, usurparlle a súa soberanía ao povo. Precisan usurparlle ao povo os seus instrumentos de decisión e, por suposto, a política escrita con letra mayúscula é un deses instrumentos de decisión e de actuación. Eses poderes económicos, chamémoslle mercados, chamémoslle troika, chamémoslle Banco Central Europeo, chamémoslle
Fondo Monetario Internacional saben que o principal obstáculo para os seus intereses e para que unha sociedade acredite no seu futuro é que a sociedade participe da política. E por iso, amigas e amigas, lle estorbamos os do Bloque Nacionalista Galego. Por iso non dubidan en atacarnos por terra, mar e aire, inda que para iso haxa que pervertir un suposto Estado de Dereito no que vivimos. Por iso, votar o Bloque Nacionalista Galego é votar democracia, é votar política ao servicio do pobo. Porque nós non concibimos a democracia como un simple exercicio que a cidadanía realiza cada 4 anos, porque concibimos a democracia como exercicio de devolverlle a voz e, sobre todo, de devolverlle a capacidade de decisión ao pobo. Por iso nos comprometemos a promover unha reforma electoral non como a do señor Núñez Feijóo para restarlle pluralismo e representatividade ao Parlamento, senón para que o voto de todos os galegos valga igual con unha circunscripción única, para reducir o 3% o número de sufraxios necesarios para entrar no Parlamento de Galiza e, sobre todo, para establecer a obrigatoriedade de celebrar debates electorais, porque a cidadanía ten dereito a votar informada, ten dereito a coñecer e a participar da política. Devolveremos a voz á cidadanía e a súa capacidade de decisión establecendo unha lei de consultas populares con carácter vinculante para que decisións que se están tomando que agreden directamente os nosos dereitos e os nosos intereses non se poidan tomar sin o sufraxio do pobo. E modificaremos a lei de iniciativa legislativa popular para que non se poidan producir situacións como as que vivimos nesta última legislatura, que por interés do Partido Popular de non querer debatir sobre a supresión do programa preescolar da casa ou da situación da sanidade pública, mete nos caixóns do Parlamento iniciativas que contan cos avais da cidadanía para seren debatidas, quedando aí dormindo o reino dos sustos. A devolverlle as institucións á cidadanía, a que só trasladarlle que só coa política, pero coa política disposta a facerlle fronte a eses poderes económicos, a eses intereses que gobernan o mundo, se pode sair desta crise. Desta crise económica, desta crise social e, sobre todo, desta crise democrática. Entre todos, co Bloque Nacionalista Galego, podemos facerlle frente. Adiante co BNG.